Antes de dar paso a la conselleira, sí que os quería pedir que tenemos un café después arriba. También continuaremos después la mañana, para cerrar ya estos Energy Days de 3 días, un seminario sobre industria eólica, seminario sobre los proyectos RIS y Floatwind, con lo cual os animo también a quedaros y a participar. Y ya por último, pues para cerrar también esta Wind Galicia, esta 12ª jornada eólica, y de alguna manera también casi hacer el cierre de estos Energy Days, pues damos paso a la consellera, a la cual agradecemos muchísimo su presencia. Así que adelante, María Jesús Lorenzana, por favor. Moi ben, pois bo día. Un placer enorme, como sempre, estar aquí con Cruelgal, presidente, José Ramón Franco, xerente, Oriol, presidente da Asociación Eólica de Galicia, e todas as empresas participantes. Un placer enorme, noraboa o clúster, lle dicía agora a José Ramón que creo que este é un traballo inxente, tanto, por suposto, pois o xerente tamén e todo o equipo, que fostedes capaces pois de poñer en marcha estas xornadas e que ao final pois para que un sector avance, e creo que eso sí o sabemos facer ben en Galicia, hai que debater, hai que discutir, o dicía o presidente. Se non se discute, se non se intercambian opinións, pois creo que é moi complicado ter un presente, un futuro do sector renovable en Galicia, e sen dúbida alguna, creo que todos os que estamos aquí creemos firmemente que en Galicia pois existe un futuro magnífico para o sector das renovables. Grazas a todos os interviñentes, polo tanto, e grazas por ofrecer unha panorámica dende distintos puntos de vista da situación actual das renovables. Eu, seguindo esa liña, pois, a primeira mensaxe que quero dar é unha mensaxe, creo que, positiva sobre as oportunidades e as fortalezas que teñen as enerxías renovables na nosa comunidade. Cunha mensaxe que creo que é moi simple, é que as enerxías renovables atraen industria. O sector industrial precisa de enerxía limpa, precisa de alcanzar eses obxectivos de descarbonización e, polo tanto, pois, os proxectos de xeración de enerxía renovable, como pode ser, por suposto, a eólica ou calquera outra fonte deste tipo de enerxía, desempregan un papel fundamental na electrificación da economía, permiten reducir os prezos enerxéticos e, repito, atraen industria. Polo tanto, creo que isto non o podemos perder nunca de vista, porque a industria este é un obxectivo fundamental do goberno galego, atrae emprego e atrae benestar. Iso é o que queremos para a nosa comunidade autónoma. E onde están esas fortalezas que ten Galicia nas enerxías renovables? Pois, en primeiro lugar, na xeración renovable. Ata xuño foi dun 85,8%, seguro que os que participaste despois xa falaste desde moitas cifras, co cal non me vou parar moito nisto, pero creo que hai que valorar que agora mesmo estamos xa con este incremento progresivo e ademais obxectivo. Temos xa ese 85% previsto para o ano 2030 superado. E se miramos a eólica, pois o pasado ano supuxo un 38,4% de electricidade producida en Galicia. Este ano imos xa nestes 6 primeiros meses un 36%. Pero, se ven, esta é unha evidente fortaleza que ten a nosa comunidade autónoma. Esta xeración renovable ten unha ameaza, eu creo que clara. Galicia estivo, o dicía tamén José Ramón, a vanguarda absoluta da eólica terrestre. Actualmente temos xa instalados máis de 4.000 megavatios de potencia eólica, 4.020,9 megavatios en concreto, en 193 parques eólicos funcionando. Pero tamén é certo que actualmente temos en Galicia 93 parques eólicos afectados por algún recurso xudicial en curso. E destos 86 están paralizados, e destos 86 parques que están paralizados, 78 deles están paralizados por prexudicialidade casacional. Eu creo que poucas veces me pronuncio, porque sempre digo que creo que esta é a maneira de proceder, sen dúbida algunha, nun Estado de Dereito, respetar
as sentencias dos tribunais, de respetar a separación de poderes, e así o levamos facendo e imos seguir facendo o Goberno de Galicia, porque creemos que é a única maneira de continuar defendendo o sistema democrático no que vivimos. Agora ben, estes son datos, eses 78 parques que están actualmente paralizados por prexudicialidade casacional, temos que ter en conta que a tramitación dos promotores eólicos en Galicia e da Xunta de Galicia foi xa avalada ata 4 veces polo Tribunal Supremo. E, así mesmo, posteriormente, polo Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea. Co cal, bueno, pois estes son datos, e como tales datos creo que tamén me corresponde pois dicilos e que a cidadanía o saiba, que hai 72 parques parados por unha prexudicialidade casacional cando xa hai 4 sentencias do Tribunal Supremo sentenciando no mesmo sentido. Ben, seguimos coas fortalezas, porque pese a estas debilidades, pois temos máis fortalezas que a propia xeración como tal de enerxía renovable en Galicia, e que moi vinculado a isto pois está todo o que agora mesmo estamos traballando coa legislación de recursos naturales e cos recursos naturales da comunidade. Creo que con independencia pois da situación xudicial que temos e das dificultades que coñecedes perfectamente, que a industria deste sector pois leva tendo nos últimos anos, pois ninguén, nen vos, nen a administración quedou parado en Galicia, e por eso pois continuamos traballando con esa legislación pois de recursos naturales e con diferentes pois regulacións que fomos facendo nos últimos anos para intentar continuar dando seguridade xurídica e continuar apoiando o desenvolvemento do sector en Galicia. É unha das medidas que creo que son tamén importantes e que son tamén unha fortaleza e o traballo que estamos xa facendo para esa nova planificación do sector eólico en Galicia. Se as cousas saen, ia decir ben, pero máis ben se saen como o Tribunal Supremo e o Tribunal de Xustiza Europeo pois ten sinalado, quere dicirse que sobrepasaríamos xa a potencia eólica prevista no actual plan eólico, e por esa razón pois é importante traballar xa nunha nova planificación eólica, porque en Galicia existe capacidade, existe todavía territorio onde podemos desenvolver proxectos eólicos e, por suposto, tamén eólica mariña. Co cal, pois, traballar para ese novo ou para esa nova planificación eólica, creo que traballar anticipándonos, que é o que temos que facer, pensando en que podemos, como digo, aumentar o recurso eólico minimizando o impacto ambiental á cidadanía e, polo tanto, facendo un plan eólico que o será en beneficio dos cidadáns, que o será en beneficio da industria, que o será en beneficio das empresas. Pese a quen quere poñer en tela de xuízo a instalación de industrias ou o desenvolvemento de enerxías renovables, saben que o Goberno de Galicia temos unha postura firme sobre esta cuestión, e estamos convencidos de que a cidadanía está entendendo a necesidade da implantación de proxectos de enerxías renovables no territorio. E moitas veces lle digo ao meu equipo que temos que conseguir que de que pois a poboación dun municipio ou dunha comarca non quera un proxecto renovable na zona, que reclame polos seus beneficios que exista un proxecto renovable na súa comarca. Estou convencida de que se todos remamos que o estamos facendo e somos máis os que estamos remando a favor, imos sen dúbida a conseguilo. Simplemente unha cuestión máis que creo que agora mesmo estaba sendo unha amenaza ou está sendo unha amenaza clara para o sector, igual que o é dende o punto de vista industrial e de consumo, e tamén dende o punto de vista de evacuación da enerxía, e que creo que pois temos que conseguir que se converta nunha fortaleza para Galicia, e, polo tanto, creo que é importante falar hoxe aquí da nova planificación eléctrica. Como saben, pois leva esta planificación tempo de retraso, pero por fin, pois neste mes de setembro activouse, de feito, pois onte publicouse, todavía está pois o meu equipo analizando esa nova planificación. Como todavía está analizando, non me gusta falar sen coñecemento intenso, pero sí é certo que o que observamos na planificación é que
Do total, que non sabíamos o que lle correspondía a Galicia cando tivemos a reunión este mes co Ministerio, pois do total dos 13.000 millóns de euros que hai para esta planificación, Galicia percibimos ao redor de 330 millóns, é dicir, isto é ao redor dun 2,5%. Entón, eu o único que quero aquí, a mensaxe que quero trasladar é que Galicia non imos apoiar, nin en ningún caso imos consentir que se fagan separatas enerxéticas e que isto é así coa planificación eléctrica. Non podo saber todavía, porque, como digo, o estamos analizando, pero onde están o resto, ata 13.000 millóns de euros, que se inviste na rede de transporte eléctrico. Bueno, pois haberá que velo, dende logo eu creo que por peso poboacional Galicia non rondamos un 6%, normalmente nos repartos, se temos en conta o aporte de proxectos industriais consumidores de electricidade e o aporte ao sistema de enerxías renovables, bueno, pois creo que é lóxico e xusto pedir máis unha inversión de máis dun 6%, co cal imos continuar traballando nesa análise, faremos as alegacións correspondentes, saben, eu dixen públicamente que estamos moi preocupados por unha provincia en concreto, que é a provincia de Lugo, que queda sin ningún reforzo para mediana ou gran proxecto industrial en toda a zona central, en a súa zona limítrofe coa Coruña, e polo tanto condenada hasta a seguinte planificación a que non se pode instalar ningunha industria nesta provincia. Entón, é dificilmente comprensible, repito, que con 13.000 millóns de euros e con 2,5 que lle dan a Galicia non se xan capaces dentro do Goberno Central de prever unha inversión na provincia de Lugo para conseguir reforzar as posibilidades de desenvolvemento industrial desta provincia. E pola parte que aquí toca máis directamente, evidentemente estamos analizando que se reforcen todos os nudos para a evacuación dos proxectos, en particular, tanto as enerxías de futura, esperemos, eólica mariña, como, por suposto, todos os proxectos de enerxía hidráulica e o futuro desenvolvemento da enerxía eólica a través da nova planificación. Bueno, é pouco máis, porque non me quero estender moito máis, simplemente a mensaxe creo que é clara, como dicía, creo que as enerxías renovables atraen industria, atraen futuro, ese binomio entre a enerxía e a industria é absolutamente indiscutible hoxe en día, pero para conseguir isto temos que dar os sectores, as persoas, as empresas, seguridade xurídica, temos que dar certezas e temos que dar capacidade eléctrica para preservar o desenvolvemento dos futuros investimentos. Reitero o compromiso absoluto do Goberno galego neste sentido e agradecer de novo a participación e, como dicía o presidente, a preparación destas xornadas que implica tempo de cada un, que todos estamos moi ocupados para vir aquí e para cada un expoñer e debater e discutir, que repito, creo que o sabemos facer ben en Galicia, e por esa razón estou convencida de que o futuro das enerxías renovables na nosa comunidade vai ser magnífico. Moitísimas grazas.